costalilla por todo lo que decíamos. Nos preocupaba, siempre se preocupaban los orzamentos en hacer grandes obras, en furar a ciudad, invisibilizar lo que no gusta, en hacer visible lo que aparentemente gusta de cara al turismo, de cara a este tipo de cosas. Eso mismo creo que pasa, y por eso creo que sí que estamos en una oportunidad importante, mesmo incluso a relación do propio concello e da delegación do goberno aquí con respecto aos movimentos sociais, ¿no? Eu que levo militando moitos anos, o que vivín foi sempre unha tendencia a invisibilizarnos, a deixar facer polo miúdo sempre que non molestásemos demasiado, e se molestábamos demasiado, xa maquiarían esa cousa, e agora sí que o que percibo é que incluso desde o propio goberno municipal, e non só, porque tamén incide a delegación do goberno, moita máis represión. Entón, sei que son moi positivo, pero sí que me parece un síntoma de que efectivamente está un pouco na man da sociedade e do movimento do cidadán, que non me gusta moito o termo de cidadanía, pero bueno, por utilizarlo, xa que falamos de modelos de cidade, sí que está na man que igual no próximo 2015 poda producirse algún cambio.